O BNG da Pobra denuncia o deterioro da atención sanitaria no municipio. Reclaman a cobertura urxente de 3 prazas médicas vacantes e a recuperación do horario completo do punto de atención continuada, pechado parcialmente dende hai máis dun ano. Dende o Centro de Saúde da Pobra do Caramiñal denuncian a falta de persoal facultativo e o peche parcial do servizo de urxencias. Aseguran que a situación é xa insostible e que as demoras na atención primaria afectan a toda a veciñanza. Hoxe estamos aquí no Centro de Saúde da Pobra do Caramiñal, no noso Centro de Saúde, para denunciar e facer público o que a inmensa maioría da cidadanía da Pobra xa sabe, non? E é que estamos baixo mínimos a respecto de persoal facultativo e que é que o deterioro da sanidade pública en toda a comarca, incluindo o propio Hospital do Barbanza, vai a máis e a Pobra do Caramiñal tamén está sendo afectada. Segundo os nacionalistas, o punto de atención continuada permanece pechado entre as 3 da tarde e as 10 da noite, obrigando os pacientes a desplazarse ata Ribeira. Unha medida que, aseguran, xa non é provisional. Aquí hai algo máis dun ano, neste centro de saúde, atopámonos un día un cartel posto polo Sergas que decía que recortaban o horario do PAC, do Servizo de Urxencias. Naquel momento, insisto, hai algo máis xa dun ano, naquel momento aparece un cartel onde se di que de 15 a 22, é dicir, de 3 da tarde a 10 da noite, o PAC da Pobra quedaba pechado, así literalmente, e había que ir ao de Ribeira. En principio pensamos que era unha cuestión transitoria porque estábamos en pleno verán, pero un ano despois vemos que seguimos na mesma situación e evidentemente isto non é sostível porque a súa vez o PAC de Ribeira xa está sobresaturado. Ademais, denuncian que actualmente só exercen 3 dos 6 médicos que lle corresponden ao centro, o que deixa sen cubrir a metade da plantilla. O Grupo Parlamentario rexistrou xa unha iniciativa para debater o asunto co Conselleiro de Sanidade. Queremos debater co propio Conselleiro de Sanidade e co Grupo Parlamentario do Partido Popular a situación da sanidade nesta comarca que, insisto, é de un deterioro insoportable xa e queremos denunciar a situación cada vez a menos deste centro de saúde e, evidentemente, imos exixir que se cubran as 3 prazas que nos faltan neste centro de saúde neste momento de facultativos canto antes, igual que se extenda o horario de PAC tal cual como viñamos tendo dende hai décadas antes do verán pasado. O BNG chama tamén á participación cidadá nas movilizacións convocadas pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza. Unha concentración este venres diante do Centro de Saúde da Pobra e unha cadea humana o sábado entre Ribeira e o Hospital do Barbanza. Pensamos que, claro que é importante a nosa acción política que vimos demostrando ao longo de todos estes anos, pero tamén é moi importante que a cidadanía poñamos en riba da mesa que estes recortes non se poden producir porque, como podemos ver, todos temos dereito a unha saúde e, como non podía ser de outra maneira, a unha saúde pública que nos iguala o que a todos na atención. O BNG advirte que continuará levando iniciativas ás institucións e apoiando así as movilizacións ata que se recupere un servizo sanitario digno para a veciñanza da Pobra e do Barbanza.